Pues aquí estamos, na aldea de Grobas, 546 metros, como dixemos, vindo de camiñar dende o alto do Candán, 990 metros de altitude. Unha aldea enclavada, metida pois, na Serra do Candán, aquí no, no, un dos sitios máis baixos do que é a Serra de Candán en Terras de Montes. Según teñen contado algúns paisanos que aínda tiñan propiedades aquí na aldea de Grobas, a xente que morría subían a todo por esta cuesta, todo polo monte arriba, pola serra, ata chegar a Cibeiro, onde se enterraba a xente. É dicir, subían nos cadaleitos, subían lomos de mulas ou de burro, ata chegar ao alto de Cibeiro. Hai moitos sitios en Galicia que reciben o nome de Grobas, a Groba, o Grobe. Todo ten que ver, según os paleolingüistas, con que nestas terras, moito antes de que se escoitara o latín por estes lares, había unha tribu, habían tribus ou povos cunha mesma linaxe que se chamaban os Grobios. Estos eran moi próximos aos costumes celtas, povos misturados cos celtas que viñan do centro de Europa, e os esrimos, que eran xente que xa vivía aquí, que eran propiamente de aquí, indígenas de aquí. Os Grobios pois eran os povos, parte dos grandes povos que poboaban a provincia de Pontevedra e construían eses castros que moitos coñecemos da Idade do Ferro. E bueno, agora vimos baixar a Grobas, ver se descubrimos algún endemismo para amosarvos no noso canal.